A ritmo de música tradicional, a Agrupación Cultural Xironsa presentou a 19ª edición do seu festival, un evento que terá lugar os días 30 e 31 de agosto e que dende o Concello de Cambados destacan pola súa calidade de programación. Este festival é o acto máis importante de todas as actividades que organiza Xironsa, pero tamén hai que recoñecer que é un dos festivais e un dos eventos máis importantes que se celebran tamén no noso Concello, aquí en Cambados, posto que a tradición coa que xa conta este evento e ademais a calidade do seu cartel durante o venres e o sábado fan que ano a ano aumente o número de participantes en todas as actividades. Dende a Deputación de Pontevedra sinalan a promoción que este festival fai para a nosa tradición, cultura e idioma. Este festival que promove a música tradicional, promove as nosas raíces, o que nós somos, as nosas tradicións, e como dicía a alcaldesa, é un festival pois cun cartel que despois van a presentar maravilloso, que reúne artistas increíbles que estamos seguros que o van a pasar de luxo. A actuación de Seso Venres e dos Resentidos o sábado son os pratos fortes do festival, pero a oferta é moito máis ampla. Concertos, acampadas, xogos tradicionais, feira artesán, postos de comida ou xantar popular, entre outros, complementan este evento. A novidade negativa ven pola desaparición do Serán. Pero a inversión que implica hoxe en día cumplir ca Lei de Espectáculos de Galicia nos, anima a intentar aprobalo con 2 días, porque é tan grande a inversión que tens que facer para un día solo e que económicamente te ves abocado a intentar facer 2 días de programación. Ademais do Concello e a Deputación tamén colaboran no festival o Porto de Cambados e a adega Paco e Lola, que porán nome aos escenarios. Un deles contará coa peculiaridade de que quedará rodeado polo mar cando suba a marea. Porque a auga, cando as mareas son moi altas, cubren a plataforma do Auditorio Natural que hai ali de pedra, co cal hai que levantalo máis e habrá un momento que os músicos estarán tocando nunha illa. Ademais, o Concello porá un punto lila para loitar contra as agresións sexuais.